Abrimos páxina, lóxicamente, coa nova que hoxe era punto de referencia e, en definitiva, a presentación en sociedade da Festa do Salmón. Facíase esta mesma mañá no Concello Estranxe. Presentamos hoxe o cartel e o programa da 37ª Festa do Salmón. Comenzará o venres coa solta de alevíns na Praia Fluvial ás 10:30 da mañán. Tamén ese día comenzará a xornada de degustación de tapas de salmón en bares, este ano, como novidade, en panaderías. Despois diremos de forma máis exacta os bares e cafeterías e panaderías e pastelerías que participan. Esta degustación de tapas é unha novidade que se introduciu e que consiste en que nos días sinalados, en vez de poñer a típica tapa de tortilla ou de outra cousa, pois poñen tapas de salmón. O mesmo as pastelerías e panaderías terán nos días señalados, que agora diremos, terán sempre a disposición dos cidadáns pois unha especialidade de unha ou varias especialidades nas que se inclúe o salmón. Os días que funciona este programa de tapas será o venres, sábado e domingo desta semana, 7, 8 e 9, e logo a partir do xoves, venres e sábado, os bares e cafeterías, e os panaderías e pastelerías tamén dixeron que querían tamén continualo o domingo. Por lo tanto, as pastelerías e panaderías pois terán 4 días da semana do Día do Salmón e 3 días deste fin de semana. O 8 e o 9 celébrase a 34 edición do Concurso Internacional de Pesca de Salmón en Augas Galegas, e como dicíamos, o xoves día 13 pois as xornadas de degustación de tapas de salmón, e o venres 14 de maio, a parte da xornada de degustación, haberá unha entrega do concurso de relatos breves ou curtos que organiza FESAMPA no Teatro Principal ás 20 horas, ás 8 da tarde. O sábado xa metido xa máis no que é a festa. Continuaremos coas xornadas. Comenzará a feira sustentable na Plaza de Abastos e ás 21 horas no Teatro Principal teremos a obra de teatro Adulterios con María Barranco e Miriam Díaz Aroca, entre outros, que fai o Concello en colaboración con Caixa Nova. O domingo, xa o día da central da festa, pois haberá moitísimas actividades, como podedes comprobar. Para a ruta ciclista do Salmón, continuará a feira sustentable na Plaza de Abastos, comezará unha exposición de artesanía nos xardíns municipais, tamén a feira do libro galego, que continuará o día 17, tamén no entorno dos xardíns municipais. Haberá unha concentración de motos Harley Davidson que se instalarán, farán un percorrido pola vila e despois quedarán instalados na rúa Serafín Pazo. E ás 12 comezará o acto máis oficial, máis serio, que é o pregón no Teatro Principal e a imposición dos galardóns ás persoas que xa temos dito, que son Nieves Feros e Juan José García Cota, cociñeira estradense unha e médico estradense o outro. A continuación haberá a degustación popular na carpa instalada na Plaza da Constitución diante do Concello, e durante esa degustación popular actuará o grupo de baile municipal Tequeseteldre,
que presentará a súa nova etapa, que, como sabedes, pois cambiou de director. Van a presentar o novo traballo que fixeron, novo vestiario, etc. Ás 8:30 da tarde haberá o concerto de primavera da Banda Municipal da Estrada. Estaba previsto para un día antes, pero tiveron a ben de cambiálo para o domingo ás 8:30 da tarde, para resaltar o día do Salmón, e máis para que poidan asistir ao concerto non só veciños da Estrada, senón tamén outros que se acercan aquí ese día. E o lunes 17 de maio, xa Día das Letras Galegas, pois seguirá a Feira do Libro no entorno dos xardíns municipais, e a ofrenda floral ante o monolito Marcial Valladares na Alameda.